As augas e licores brindan por un 2019 de bons resultados. Os produtos amparados co selo de calidade do Consello Regulador incrementaron a súa produción nun 24%. Na denominación de orixe falan de máis de 700.000 botellas. Para mí o dato máis fiable é as contraetiquetas expedidas, non? Que é ese incremento do 24%, non? En contraetiquetas, porque eso corresponde a botellas, envases, non? Que levan o selo de calidade, non? Hemos pasado de cerca de 600.000 botellas a máis de 700.000 botellas, non? É un incremento moi salientable, moi considerable, non? Detrás deste bo resultado atópase un maior peso das destilerías especializadas fronte á produción complementaria de algunhas adegas de viño. Destaca sobre todo o aumento da comercialización con cadeas de distribución galegas. Pasamos de 1 a 3 destas grandes cadeas de distribución con marca propia. Os demais teñen produtos amparados por o Consello Regulador, pero non teñen marca propia. Estas cadeas de distribución son fundamentalmente galegas. Eso creo que é un dos factores que han incidido sobre este incremento dos produtos, non? Con vistas ao futuro, o Consello Regulador aposta por manter a súa liña de traballo dos últimos anos. De novo, queren poñer o foco no produto caseiro que tanto afecta ao sector. Tratar de erradicar esos produtos ilegais da circulación. Temos que contar con a colaboración da Administración, eso é indispensable. Por outra parte, nos faremos todo o posible por poñer en valor os nosos produtos, en dar a coñecelos, explicarle ao consumidor cales son esas características intrínsecas que os distinguen de outros produtos. Pero o presidente do Consello Regulador, o produto caseiro é un descrédito para Galicia, fai un chamamento a produtores e consumidores para prescindir del. Segundo advirte, non fai máis que empobrecer o sector.